Falamos no contraataque de deporte olímpico. Xe coñecíamos a lista de convocados pro Campeonato de Europa de pista cuberta. Dous galegos estarán en Estambul a próxima semana. Belén Toimil, a campeoa de España de lanzamento de peso, e o tamén olímpico Adrián Ben, que estará na proba dos 800 metros. Esta próxima fin de semana tamén temos unha gran cita atlética co Campeonato do Mundo no horizonte, a proba dos 35 km marcha, o Campeonato de España desta disciplina, con deportistas galegos buscando a opción da clasificación de cara ao Campeonato do Mundo, nunha proba que está xerando polémica nas últimas semanas polas dúbidas da súa presenza no calendario olímpico de cara a París 2024. Entre os grandes favoritos, os dous irmáns Chamosa, en clave galega, Dani Chamosa e Antía Chamosa. Antía, dúbida ata última hora por mor de problemas gástricos, o que si vai estar, creo que xa está de feito en Murcia, camiño de Cieza, Dani Chamosa. Hola Dani, que tal? Boas noites. Hola, boas noites, que tal? Como estás, Dani? Xa en Murcia, non? Preparado para o domingo? Sí, hoxe día cansado de viaxe, pero xa estamos preparados aquí para competir o domingo en Cieza, no 35. E ademais, Dani, tiveche que viaxar só porque Antía vai ser dúbida por mor duns problemas gástricos, non? Sí, ata onte íbamos a viaxar os dous pa aquí en avión, pero Antía empezou a encontrarse mal onte, con fiebre, problemas de vómitos, tiven que viaxar solo. Ahora queda ainda a opción de que poida encontrarse mellor e mañana vir en coche ata aquí. A ver se hai sorte. A ver se pode estar Antía, o que vai estar o domingo é Dani, e con que obxectivo no horizonte, Dani, nesa proba, nese Campeonato de España dos 35 kilómetros? Pois mira, hai o principal obxectivo en mente é intentar meterse para a Copa de Europa, que vai se celebrar en Podebradi. Entón, meterse no equipo, van 4 españois o 35. Estar aí sería o obxectivo principal, quedar entre os 4 mellores do campeonato e buscar esa plaza para a Copa de Europa, porque ali xogase os postos para o Campeonato do Mundo. O primeiro paso é estar nesa Copa de Europa, por tanto, o primeiro paso é estar entre os 4 millóns para poder estar no Mundial, que é a gran cita da temporada, non? Claro, o Mundial é a cita que quere ir todo o mundo, as prazas para el van darse unha neste campeonato, o primeiro é que consiga a mínima para o Mundial, as dúas plazas que quedan daránse nesa Copa de Europa. Dani, polo que vin, se non falla ninguén, hai moito nivel, con Álvaro Martín, con Diego Carrera, con Martur, a cousa vai estar complicada. Sí, a ver, hai moitísimo nivel, e máis agora que antes dividíase a xente entre o 20 e o 50, agora todo o mundo vai a 35, tanto os de 20 como os que estaban no 50, xuntámonos todos aí, pero bueno, haberá que luchalo to final e a ver se hai polo menos sorte o domingo. Ti como chegas a este Campeonato de España? Eu creo que chego na mellor forma da miña vida. O verán pasado non puiden competir, non levaronme o europeo, pero sí que estaba nunha gran forma. Creo que este ano tamén estou ben. A ver que tal logo sae competindo, que sempre é a incógnita, non, para todos os atletas. Non sei se coñece o circuito, gustache, ou neste caso, tendo en conta como son habitualmente os circuitos de marcha, non lle das demasiada importancia? Non te creas, creo que, bueno, hai diferentes circuitos, non? Tenose casos de circuitos máis difíciles. Este creo que ten un pouco de costa, polo que me contaron. Os meus rivais sí que competiron en decembro, en enero, creo, pero en xaneiro, creo, pero eu ainda non o provei. Ata que este ali o sábado non vou saber un pouco como é, pero non creo que haxa moita sorpresa. Pero gustache que teña algo de costa ou prefires habitualmente un circuito máis plano? A ver, neste caso eu prefiro plano porque xa que estamos aquí nesta época do ano que fai un pouco máis de fresco,
intentar facer boa marca e intentar aproximarse á mínima para o Mundial sería importante. Entón, se hai as mellores condicións para facelo, pois mellor. Se é un circuito con costas, faremos todos bastante pero marca. Iache preguntar pola climatoloxía, que habitualmente nunha proba de marcha é importante, sobre todo pois nos 35, nos antigos 50. Xa me dis que non fai demasiada calor, por tanto as condicións van ser bastante boas nese sentido, non? Sí, as condicións nesta época son maravillosas. Van facer creo que sobre 7 grados cando empecemos, así que empezamos moi temprano. Con lo cual o tempo é para facer boas marcas. Dani, falaba eu na cabeceira da polémica que se xerou e as dúbidas de que hai de que esa proba mixta dos 35 km marcha finalmente está no programa olímpico de París. Que che parece todo isto? Esa noticia que saiu esta semana creo que pillounos a todos a contrapé, non a esperábamos, a verdade, porque creo que todo o mundo estaba xa mentalizado, focalizado en poder clasificarse no 20 ou nos 35. Agora de repente que isto todo cambie, non se sepa aínda a día de hoxe, a falta dun ano para os xogos, que proba a haber, é un desastre para todo, para nós, porque este verano tamén os campeonatos están diseñados para que sean 35 e non se sabe, é incógnita. Vos non manexades ninguna información de si vai haber o 20, si vai haber o 20 ou 35, si vai haber un 35 mixto ou si finalmente só vai haber o 20, e que é increíble que a menos de ano e medio aínda non se resolva esta incógnita. Sí, a verdade é que nós non temos ninguna información, temos a mesma información que vos. En canto sepamos, vamos, porémonos todos contentos, porque estar así sen saber con incógnita de non saber se vai ser un 10, se vai ser relevo, se vai ser 35 final. Bueno, bueno, trastócache a última, deixoche descansar. Trastócache moito a túa preparación se finalmente non hai os 35, se cambiasen, por exemplo, por unha máis corta sprint de 10 km ou calquera outra cousa? Sí, a mí a verdade é que prefiro 35 porque son máis diésel que faga un 10 km, que é moi rápido e moi corto. Dani, moita sorte pro domingo, deixote descansar, unha aperta e moitísimas grazas por estar con nos aquí esta noite no Contraataque. Boa noite.